A Xunta avanza na tramitación do Plan Reitor de Usos e Xestión da Illa de Cortegada, incluída nas Illas Atlánticas de Galicia. A directora xeral de Patrimonio Natural presentou o plan en Vilagarcía, nun encontro que serviu para tranquilizar os sectores produtivos. O que non vai a impedir esa actividade marisqueira que se ven facendo da Meixa de Carril. Cortegada ten a súa especialidade, está garantido que non se vai a restringir ese uso marisqueiro e, por outro lado, que se mantén ese cupo de visitas a Cortegada, porque tamén non se considera por parte da Xunta de Galicia non é excesivo. En principio, tal e como se explicou, si é certo que houve parece unha certa tranquilidade no que vai a rexir este plan de usos do Parque Nacional. Sectores produtivos do mar, empresas turísticas, asociacións veciñais e entidades de Carril e representantes do goberno local estiveron presentes nesta reunión. O documento aínda está en fase inicial de tramitación. A súa idea é poñelo a exposición pública ao longo deste mes ou do seguinte. Unha vez que examinemos todas as partes afectadas, se é necesario facer alegacións, e por parte da Consellería houve un compromiso de que se é necesario tamén facer correccións que se farían, pero a súa intención, polo que nos trasladaron, é telo operativo en verán. O rexedor aproveitou o encontro para reclamar á Xunta que se dote a Illa de Cortegada para a loita contra os posibles lumes, tamén para pedir a posta en marcha dun centro de interpretación. Houve un compromiso por parte da Xunta de Galicia que ahora en marzo pois se farán ali, se é posible, pois un simulacro para ver que todo funcione, a coordinación entre os servicios que é a correcta. E por outro lado aproveitei para lembrarlle que isto tamén parece que o PRUG levará aparellado pois un presuposto e unha liña de subvencións da necesidade que ten neste caso Vilagarcía dun centro de interpretación de Illa de Cortegada que lle poñería un valor engadido esa propia candidatura de Cortegada ao Parque Nacional Patrimonio da Humanidade. No marco do proxecto tamén se deseñará un programa de axudas para crear iniciativas económicas competitivas e elaborarase un programa de mantemento de actividades tradicionais compatibles co parque.